Ben, chegamos, por tanto, ao momento de eh, facer un relatorio, un breve relatorio do conflito eh, que vai recibir o Premio 8 de Marzo en recoñecemento a loita das traballadoras da Residencia da Tarcividade de, de Vallenclán. A súa loita supón unha resposta de clase aos abusos patronais, a hipocrisía dun goberno ou do Partido Popular que, mentras proclaman sen pudor a súa aposta polos dereitos das mulleres, permiten a represión sindical, consinten o despedimento das traballadoras fixas, do comité de empresa e a contratación no seu lugar como bichedes de persoal eventual e sen titulación, nun sector ademais tan sensible como é o dos servizos de atención á dependencia. Recibamos, por tanto, cunha forte ovación as compañeiras da Residencia Vallinclán, premio 8 de marzo de 2013. Viva a CIGA, viva a loita de clase feminista! En primeiro lugar, quero agradecer a todas e todos os presentes o recoñecemento a esta longa loita e as compañeiras e nos eh, levamos xa desde hai dunha, máis dun ano. Unha loita que é posible gracias tamén ao traballo, ao esforzo de todo o conxunto da CIGA, da que todas nos formamos parte e que nos permite continuar en pé. Sobra decir que este premio non é soamente noso, senón de todas as compañeiras que traballamos xuntas na residencia Vallinclán traballadoras que nos vimos abocadas a unha situación injusta de persecución e degradación laboral e persoal polo único delito de defender os nosos dereitos. Foron 39 despidos. Todas as sentenzas ditadas ata o día de hoxe declaran a súa nulidade e recoñecen a existencia de represión sindical. Sabemos que temos a razón, pero o empresario continúa sen nos readmitir. Imos gañando todas as batallas, pero a guerra continúa e nós seguiremos loitando ata conseguir xusticia. Os nosos postos de traballo e respeto á nosa dignidade como traballadoras. Para iso, queremos seguir contando coa CIGA, garantía de loita e tenacidade da defensa da clase obreira galega e queremos que a CIGA continue contando con nós e todas aquelas frontes que, estén, que este sindicato ten abertas na loita polos dereitos das mulleres traballadoras e, en xeral, da clase traballadora de Galiza. Tamén por este motivo, desexamos compartir este premio do 8 de marzo co resto de compañeiras deste país, que, aínda que non foron premiadas, se manteñen en pé de loita na defensa dos seus dereitos. Ánimo e forzo a compañeiras. Non obviamos que todas as mulleres eh, sufrimos discriminacións eh, que non son os comuns eh, froito do, do patriarcado. Mas tampouco podemos esquecermos que todas as medidas postas en marcha polo goberno do Partido Popular están deseñadas para empobrecer a clase traballadora eh, e para criminalizar tamén a nosa protesta, coseto de minimizar a forza da nosa resposta. Estas medidas pasaron do recorte económico ao recorte ideolóxico. Pretenden eh, pretendendo, ademais, devolver ás mulleres o rol reproductivo de cuidado para explotarnos dobremente, pagándonos menos salarios e garantindo que contribuamos ao sistema facéndonos cargo das tarefas de cuidado, ao tempo que desempeñamos o noso labor no campo productivo. Mas as galegas non consentimos esta tutelaxe, esta domesticación, non nos sometemos a imposición. As mulleres da CIGA temos o labor revolucionario de cuestionar e mudar o poder establecido, combatendo as políticas de recortes da dereita desde unha perspectiva nacionalista, feminista e de clase, defendendo os nosos dereitos e as nosas liberdades nos centros de traballo, nos conflitos sectoriais, tal e como fixemos durante o ano 2013. Mas de xeito singular, eh, debemos destacar varios conflitos que foron propostos polas diferentes estruturas da nosa central sindical, tanto das comarcas como das federacións, para optar ao premio 8 de marzo. A loita das traballadoras de unísono Reclamando traballo estaba na compañía de telemarketing e rexeitando despedimentos de tipo disciplinario, entre os que se incluíron o improcedente de dúas afiliadas. As modificacións sustanciais de cambio de quenda, mobilidade xeográfica e mesmo un arte, o segundo, por certo, que se implantou na empresa. Unha loita iniciada xa, como sabedes, en anos atrás, que aínda sigue viva grazas ao tesón das compañeiras. A loita tamén das traballadoras da de GADER, demandando traballo efectivo e a remisión do persoal que aínda está pendente, por certo, de sentenza do Tribunal Superior de Xustiza o cal declarou moitos dos expedimentos nulos, o que suporía, ademais, un, desembolso, un desembolso perdón, de preto de 500.000 euros, nada máis e nada menos, en concepto de custos salariais para facer fronte ás sentenzas. E permitídeme que me deteña un intre facendo unha mención especial a unha loita dunha traballadora afiliada da nosa central sindical. Trátase de Silvia González Martínez, Silvia, traballadora de vidrio no comercio do textil, eh, traballou eh, nesta empresa cando pechou, eh, foi subrogada por Mariel Moda, tamén eh, do textil. O empresario sempre se caracterizou por ser unha persoa ditadora, retrógrada, eh, antisindical e incluso condeado con sentenza eh, polo penal de acoso a varias traballadoras. No momento de non respectarlle os seus delitos económicos sociais, se eh, procedeu ao seu despido. A partir daqui comeza todo un periplo, todo unha odisea para conseguir a súa indenización. O resto do persoal, todas as mulleres estiveron e están a ser acosadas polo individuo, sendo sometidas a situacións moi violentas polo empresario. Silvia, como afiliada, decidiu loitar polo seu, plantexando na Federación de Servizos de Vigo a posibilidade de protestar mesmo diante da porta da empresa cunha pancarta. Durante este tempo tivo que capturar todo tipo de insultos, mesmo das propias compañeras de traballo que tamén estaban sen cobrar como a ela e incluso chegou a sufrir unha agresión por parte de empresario, xunto con outras compañeiras que eh, eh, foron, eh, bueno, sufrir un intento de atropelo que as levou ao hospital, non? Mai sempre mantivo a súa postura de protesta. A compañeira, a día de hoxe, segue sen cobrar. Tendo que estar todos os días pendente de viaxar por onde andan as furgonetas da empresa para que o xulgado se embargue. Só percibe 300 euros, cando a débeda é superior aos 15.000. Desde este foro, todas as persoas que formamos parte da nosa central sindical creemos que a loita de Silvia representa a loita da clase traballadora pol dos nosos dereitos. Daí que solicite de vos un forte aplauso e vos unades a mención especial a traballadora Silvia. Aplausos Silvia acaba de ser nai dun, dunha meniña e, por tanto, non pode estar aquí. Por lo tanto, a compañera Transi da Federación de Servizos recolle a mención.